Hola a todos. A ver, ¿pensastes alguna vez en cómo se construye un país? É como montar un crepacabezas xigante ou un castelo de pezas, pouquiño a pouco. Pois hoxe imos descubrir xuntos como se construye o noso, España, dende os planos ata as persoas que vivimos dentro. Preparados? Cando un pensa en España, que se lle ven á cabeza? Pois seguro que a comida, as festas, o fútbol, non si, mutas cousas, pero parastamos a pensar como funciona todo iso por dentro, como se organiza un país para que todo vaya sobre rodas, pois veña, que o imos descubrir agora mesmo. E como en toda boa construcción, aquí temos o noso plano. Primeiro, que é exactamente España? Logo, botaremoslle un ollo ao libro de regras. Despois, veremos como se colocan as pezas do territorio. Falaremos de quen vive aquí, das persoas. E ao final, quen manda en todo isto? Imos aló! Moi ben, pois imos comezar polo máis básico, polos cimentos. Antes de poñer nin un solo ladrillo, hai que ter clara a idea principal. E cal é? Pois que un país... A ver, imaginade unha familia. Pero unha familia xigantesca. Todas esas persoas viven xuntas no mesmo sitio, comparten unha lingua, unhas tradicións, e o máis importante de todo, teñen unhas reglas comuns para poder convivir en paz. Pois eso, basicamente, é un país. Vale, xa temos a ideia principal. Cal é o seguinte paso? O plano. Está claro, toda construcción necesita un libro de instrucciones, unas reglas, para que cada peza encaixe no seu sitio. Pois ese libro de regras tan importante chámase Constitución Española. Escribiuse hai xa uns cantos anos, en 1978. E que ten dentro? Pois os nosos dereitos, como o dereito á educación, e tamén as nosas obrigacións, como a de respetar os demais. É, sen dúbida, o libro de normas máis importante que temos. E nese mesmo libro de regras, na Constitución, tamén se fala doutra cosa. A ver, igual que un equipo de fútbol ten o seu escudo e as súas cores para que todo mundo o recoñeza, non si? Pois un país tamén ten os seus propios símbolos. E aquí os temos, a bandeira e máis o escudo. Cada un ten o seu significado, A bandeira, con esas cores tan vivas, simboliza a unión de todos nós. E o escudo? O escudo é como un conto, un resumo da nosa historia debuxado para que saibamos de onde vimos. Moi chulo. Atención, que aquí vai un dato curioso. Sabedes que o himno de España non ten letra oficial, é só música, unha melodía sen palabras para cantar. Por iso, só o escoitamos en momentos superimportantes, como cando hai un evento deportivo ou unha celebración oficial. Curioso, verdad? Moi ben, pois xa temos a idea e os planos. Agora toca poñerse mans á obra. Imos colocar os bloques. Vexamos como se organiza o territorio de España, peza por peza, dende as máis grandes ata as máis pequeniñas. Imaginade que España é un edificio xigantesco. Para que todo estea ben organizado e sexa máis fácil que os colexios, os hospitais ou as estradas cheguen a todo mundo, hai que dividilo en, digamos, plantas e habitacións. As divisións máis grandes, como se fosen as plantas do edificio, chámanse comunidades autónomas. En total, hai 17 comunidades e 2 cidades que son un poquiño especiais, as cidades autónomas. E o interesante é que cada unha ten certo poder para decidir sobre cousas do día a día, como a sanidade ou a educación. E aquí temos un exemplo ben coñecido por nós. Galicia é unha dasas 17 grandes pezas que forman o crepacabezas de España. Pero a cousa non queda aí. Dentro de cada comunidade hai outras pezas máis pequenas. Son as provincias. Se as contamos todas, en toda España, saen 50. E por fin chegamos aos bloques máis pequenos, aos ladrillos que temos máis preto. Son os municipios. Cada cidade, cada vila é un municipio. E seguro que soa o seu goberno, o concello, co alcalde ou alcaldesa á fronte. Eles son os que se ocupan de que funcionen as cousas do noso día a día, os parques, a limpeza das rúas, as luces... Ben, parece que a nosa construción xa ten forma, xa temos a estrutura. Pero, de que serve un edificio vacío? Para nada. O máis importante é a xente que vive dentro. Imos coñecela. E somos moitos, moitísimos. Case 49 millóns de persoas vivimos en España. Iso é... é como encher un estadio de fútbol xigante, centos e centos de veces. Unha pasada. E claro, toda esta xente pódese organizar por grupos de idade. Primeiro a poboación máis nova, os nenos e nenas de menos de 16 anos. Logo está a poboación adulta, que vai dos 16 aos 65, que son os que normalmente traballan. E por último, os nosos maiores, de máis de 65, que despois de traballar toda a vida merecen un bo descanso.
Entón, a ver, temos un edificio enorme cheo de xente. A pregunta é, quen se encarga de que todo isto funcione? Quen leva a batuta para que non haxa un caos? Pois mirade, a solución é moi intelixente. Para que unha soa persoa ou un só grupo non teña todo o poder, o traballo de gobernar repártese. Divídese en 3 partes, en 3 equipos. Así hai máis equilibrio e as cousas son máis xustas para todos. Queredes coñecer eses 3 equipos? O primeiro é o poder legislativo. Son, por así decilo, os que fan as leis, os que escriben as regras do xogo. O segundo equipo é o poder executivo, ou sexa, o goberno. A súa tarefa é aplicar esas regras e dirixir o país. E o terceiro, o poder xudicial. Estes son os árbitros. Encárganse de que todo o mundo cumpla as regras e se hai algún problema, deciden quen ten a razón. E así, peza a peza, vimos como se construe e organiza un país, dende os planos da Constitución ata os equipos que se encargan de que todo funcione. Pero todo isto lévanos a unha última pregunta, quizáis a máis importante. E nós, que pequena cousa, que pequeno ladrillo podemos poñer cada día para que esta gran construcción funcione aínda mellor? Aí queda iso para pensar.